Que vou intentar hoxe neste breve tempo? Vou intentar que vos fagáis unha idea do que vos ides a topar cando intentades acceder ao mundo do traballo. Si non vos atopaxe de xa, vale? Porque en la que estades estudando, igual aquí hai xente pois, que xa viviu experiencias laborais, xa tivo traballos, xa estivo buscando ou incluso pois, traballos ocasionais no verán. Vale? Entón, iso é o que vou intentar. Pero non chega só con falarvos da reforma laboral ou con falarvos dos contratos que se poden facer hoxe en día a mocidade sin explicar o contexto que rodea todo iso. Vale? É dicir, hoxe en día están pasando moitísimas cousas en moi pouco tempo. Vale? É dicir, as noticias cada vez hai máis e a máis velocidade. Entón, parece que está todo ideado para que non nos dé tempo de pararnos a reflexionar sobre elas. E precisamente neste momento temos que facer un esforzo máis que nunca para pararnos a reflexionar sobre todas as cousas que pasan ao noso arredor e preguntarnos por que están pasando, é dicir, cal é a razón de que iso pase e para que pasan, é dicir, cal é a finalidade que eles persiguen. Cando modifican os contratos para a mocidade, por que o fan? Para que o fan, en que contexto se fai, vale? E iso é a breve introducción que vou intentar que comprendamos. E tamén vos vou falar de como se conseguiron todos os dereitos e garantías que hoxe temos no traballo, cada vez menos, vale? Cada vez menos, porque nos últimos anos cada vez nos están empeorando máis as nosas condicións de traballo. E especialmente a vos, vale? Como cidade. Por que? Porque o sistema é máis agresivo con quen considera máis débil. E nese aspecto, as mozas e mozos pois, se vos considera máis débil. Igual que as mulleres ou igual que a poboación inmigrante. Ben, como empeza toda esta historia? Mirade, cando nos comezamos a traballar en fábricas, foi co proceso da industrialización. Vale? É dicir, cando se comezan a mecanizar os sistemas de producción, e se comezan a montar empresas. Entón, nos aí empezamos a traballar en fábricas. Estamos falando de inicios do século XIX. Nese momento non existía ningún tipo de norma nin dereito que regulara o mundo do traballo. É dicir, as fábricas, as empresas, eran a lei da selva. Só se guiaban por unha única regla. A ambición do empresario de gañar o máximo posible no menor tempo posible. É dicir, eles querían ter o máximo lucro no menor tempo. E esa era a única norma que imperaba no mundo do traballo. Hoxe en día, máis dun século despois, a intención dos empresarios sigue sendo a mesma. Só que grazas á nosa organización temos determinadas normas que eles deberían cumplir. Teñen que cumplir, aínda que non o fagan. Entón, nese primeiro momento non existían normas. E como non existían normas, cal era a realidade dese primeiro momento? Traballaban nenos e nenas nas fábricas, pero nenos e nenas non a idea que temos hoxe en día do que un neno unha nena. Non, barbaridades. 5, 6, 7 anos, a esas idades aí iban a traballar os nenos e nenas. Por que traballaban? Porque os salarios das familias eran miserentos. Non lle chegaban casi para comer. Entón as familias se vían na obriga de que os seus nenos e nenas foran a traballar as empresas para axudar co seu salario. As xornadas de traballo eran de 12, 14 horas diarias. Non existían medidas hixiénicas nas fábricas, non existían medidas de seguridade. Había accidentes diarios, incluso moitísimos deles mortais. A quen afectaba máis? A quenes sufrían as condicións máis duras, pois os nenos e nenas, porque imaginádevos un neno ou unha nena de 10, 12 anos, 7, 9 anos traballando 12 horas diarias. Vale, decir, xa a mí me costaría aguantar eso, pois con esas idades moitos morrían en accidentes pois producidos polo propio cansancio. Vale, de quedar dormidos ou dar cabezadas e unha máquina pois aplastar desa cabeza. E nese momento non había normas. Ante esa realidade non reaccionamos. E como reaccionamos? Organizándonos, creando asociacións, creando sindicatos. Nos damos conta de que para que cambiar as cousas temos que unirnos e loitar todos e todas contra ese enemigo común, vale? Que é o empresario que te está aí explotando nas fábricas. E así, a base de organizarnos e de movilizarnos,
é como conseguimos todos os dereitos que temos hoxe en día. Non creades cando na tele dicen que movilizarse non sirve para nada, que as folgas non sirven para nada, que dá igual ir ou non ir a unha manifestación. É falso, e eles o saben, sí que importa, porque grazas a facer folgas e grazas a ir a movilizacións, foi como conseguimos todos os dereitos que temos. Todos, incluído o dereito a voto, fixádevos. Se hoxe en día nos podemos votar, uns votarán ben, outros votarán mal, e outros non usarán, bueno, a liberdade de cada quen, pero se hoxe en día nos podemos votar, e grazas tamén á organización dos traballadores e traballadoras, porque antes só votaban os ricos, o sufraxio era censitario, o sufraxio universal foi unha reivindicación nosa, que todo o mundo tivera os mesmos dereitos e todo o mundo tivera dereito a votar. E iso se conseguiu mobilizándose, a prohibición do traballo infantil, o dereito a baixa de maternidade, o dereito a baixa por enfermidade, o dereito a ensino, é dicir, a obrigatoriedade e a universalidade do ensino, que todo o mundo tivera dereito a recibir unha educación e non só os fillos dos ricos, como pasaba no século XIX. Nesa etapa, nos nacíamos analfabetos e morríamos analfabetos. E así era imposible cambiar as cousas. E nos loitamos por ter ese dereito universal ao ensino, o dereito á sanidade, o dereito á xubilación, todo o que vos imaginedes, todos os dereitos sociais que temos, os conquistamos. Non nos regalou ninguén, hai que non vos confundan. Vale, dicir, non foi un empresario que dixera ai que malos son que estou explotando os pobres nenos que non venga a traballar a partir de mañán e les vou construir escolas para que se eduquen, non. A historia non foi así e nós temos que ter moi presente a historia para valorar o que hoxe temos, porque non son privilexios como dice o PP, mentira, son dereitos, non nos están quitando privilexios. Que privilexios temos nós no mundo do traballo? É un privilexio vivir do teu traballo? Privilexiados serán os que viven do traballo dos demais, os que non dan un pau a auga, a familia de Alba, toda esa serie de parásitos que viven dos demais, eso sí que teñen privilexios. A familia real, que non dá un pau a auga, esos son os que teñen privilexios. Amancio Ortega, que xa é a quinta fortuna mundial, iso que estamos en crisis, pois mirad que mal lle vai a él que subiu un posto. Esos son os privilexiados, non nos. Nos único que facemos é vivir do noso traballo. Entón, nos imos conquistando como formiguiñas e co sacrificio de moitas persoas, porque isto non foi gratuito. A xente comezou a movilizarse nunha etapa onde era ilegal movilizarse, era ilegal facer folgas, era ilegal estar afiliado ou afiliada a un sindicato. E a xente non arriscaba só o seu posto de traballo, arriscaba tamén a súa integridade física, a vida, porque as movilizacións eran fortemente reprimidas. Agora reprimen a porrazos, pero es que antes a reprimían a sablazo, vale? É dicir, cargaban as caballerías, é dicir, o exército dos estados. E te podían condenar a cárcere ou incluso a morte por participar nunha folga ou estar afiliado ou afiliada a un sindicato. Entón, a partir desa historia, nos chegamos ao momento actual. E que está pasando no momento actual? Pois no momento actual o que estamos vivindo é unha ofensiva do capital. É dicir, todos eses dereitos e garantías que nos fomos conquistando, os multimillonarios, esos que na tele chaman os mercados e que en realidade son os multimillonarios, teñen nomes e apelidos, son os directores dos grandes bancos, son os directores das grandes empresas, é dicir, a xente de pasta, a xente que ten os cartos, se organizou para que? Para seguir gañando máis que o que querían antes e o que queren agora. O que pasa que estamos nun momento tan límite da historia, é dicir, onde non hai por onde sair, que para que eles poidan seguir gañando máis necesitan quitárnoslo a nós. Por iso se están facendo este tipo de reformas, porque para que eles gañen máis eu teño que gañar aínda menos. E como fan para que eu gañe menos? Privatizan os servizos públicos, privatizan as empresas públicas, porque os servizos públicos a quen beneficia? A nós, non a eles. Quen usa o ensino público? Nós. Os fillos de Amancio Ortega non estudaron no ensino público, entón a ele dá igual que o ensino público se deteriore, porque non vai para el. Quen usa a sanidade pública? Nós. Bueno, eles tamén a usan cando son operacións importantes, pero eles non van a compartir a habitación con nós, se van a clínica privada.
para onde vai o beneficio das empresas públicas? Para nós, porque o beneficio vai para o Estado, pero se se privatiza, para quen vai? Para eles. E cal é a seguinte escala na que están agora, coa reforma laboral? Deteriorar os nosos dereitos e garantías no mundo do traballo. Destruir os dereitos que temos, para que? Para que sexa máis fácil explotarlos. Cir, para que ti traballes máis tempo por menos. Porque se eu traballo máis tempo por menos, o propietario da empresa é o que se leva o beneficio. Porque se a min agora me van a poder baixar o salario, se me baixa o salario, o que eu deixo de gañar, para quen vai? Para o propietario da empresa, que vai a ter máis beneficios. Fixádevos, se isto é así, que as estadísticas o demostran. Desde o ano 95 até 2005, é dicir, en 10 anos, os beneficios empresariais no Estado español incrementáronse un 73%. É dicir, as empresas gañaban no 2005 un 73% máis que en 1995. Sabedes cantos incrementaron os salarios nese período de tempo? O 3,7%. Que crise? Non é unha crise, é un saqueo, nos están roubando de forma organizada e ademais nos minten deliberadamente para que aplaudamos o roubo. É dicir, non lles chega con roubarnos, ademais nos dicen que non lo fan polo noso ben. Ai, sí, grazas, grazas, se así como me cuidas, prefiro que non fagas nada. Seguinte escala, a reforma laboral. Que fai principalmente esta reforma laboral? Facilita e abarata a destrucción de emprego, é dicir, o despedimento, e din que é fan para crear emprego. Pero quen se cree iso? Es que se pensan que somos idiotas. Se facilitas e abaratas o despido, non crearás emprego, o destruirás. Mirad, a reforma do 2010 tamén decían que servía para crear emprego. Sabedes canto emprego creo? Desde o 2010 destruíronse 700.000 postos de traballo. Esas son as súas recetas máxicas. Destrúe emprego e precariza, é dicir, empeora o emprego dos que xa teñen. Os que xa teñen traballo van a ver empeoradas as súas condicións e os que non teñen traballo van a seguir sin ter traballo. E logo esta reforma tamén permite que as empresas teñan facilidades casi absolutas para rebaixar salario, rebaixar xornada, cambiarte o turno, etc. etc. É dicir, o que vai a producir un deterioro total das condicións laborais. Para que? Para proteger os beneficios das grandes empresas. Porque o que hoxendía está en risco é que as empresas podan seguir gañando cada vez máis. E para que a empresa siga gañando cada vez máis, eu teño que gañar cada vez menos. E por que o goberno fa iso? Porque non goberna para min, porque goberna para eles. Porque o Partido Popular fai a reforma para esas grandes empresas. Porque son a base social, por moito que les digan que é o partido dos traballadores. Será o partido contra os traballadores e traballadoras. Que contratos vos ides a topar vos cando comecedes a traballar? Bueno, primeiro, se estades facendo un ciclo formativo, ides a ter que traballar gratis e sin contrato para unha empresa. Vale, ainda por riba mendigando que vos deixen. Ben, despois está o contrato, bueno, unha cousa que se inventaron, que en realidade non é un contrato, vale, que son as prácticas non laborais nas empresas. Que isto é unha modalidade pensada para persoas que tedes titulación. É dicir, que tedes un ciclo formativo ou que tedes, ou vaiades a ter, unha carreira universitaria. Ben, isto non o chaman contrato. Por que? Porque se eles o chamaran contrato, tería que rexirse polas normas e dereitos que teñen os contratos, é dicir, polo estatuto dos traballadores e traballadoras. Pero eles o chaman prácticas non laborais en empresas a propósito. Por que? Porque así poden incumplir todas as normativas que hai no mundo do traballo. Entón, neste pseudo contrato non ides ter ningún dereito recoñecido por lei. Os vosos dereitos, os únicos dereitos que vayades a ter se vos fan esta merda de invento que se sacaron da manga, van a ser os que se pacten entre o que dice a lei, a persoa traballadora, bueno, perdón, persona joven, que non a chama traballador, vale, a persoa joven, que como chaman eles, e o empresario. Claro, pero vos que capacidade ides ter de negociar aí? É dicir, es que esa é a trampa. O pacto individual no mundo do traballo non existe. Porque nós, se vamos individualmente, aí nos matan. Porque somos máis débiles. No século XIX xa pasaba iso.
O pacto era individual, consecuencias, a escravitude. Entón, xa vos fan esta modalidade, ides a chegar unha empresa e o tipo vos vai a decir, mira, me vas a vir aquí 10 horas o día, de luns a sábado, e non vas a ter ningún día de vacacións. Si te gusta, ben, e si non, seguinte. Que non queres asinar? Bueno, pois veña, seguinte. E vai haber xente que non quera pasar polo aro, pero outros que sí. E canto lle teñen que pagar a estas persoas? Lle teñen que pagar o 20% do IPREM. E polo traduzco. O 20% do IPREM son 426 euros o mes. Eso é o que vos paga se vos fan esta bazofia de pseudocontrato. Ben, despois está o contrato en prácticas. Isto é un contrato laboral e tamén para persoas que tedes ou ciclo formativo ou titulación universitaria. Vale, este contrato se vos pode facer nos 5 anos seguintes a obtención do título. É dicir, desde que acabades os estudios, contades 5 anos. E aí vos poden facer este contrato. Durante canto tempo? En principio, digo en principio porque igual volven a reformar, 2 anos. E canto cobrades? Como mínimo, o salario mínimo interprofesional, o salario mínimo interprofesional son 641 euros. O sea, super generosa, non? A cantidade, tendo en conta como está hoxe o custe da vida. E, ou, o 60% do que cobra un traballador ou traballadora adulta polo mesmo traballo, o primeiro ano, e o 70% o segundo ano. É dicir, que aínda que fagades o mesmo traballo que unha persoa que ten 40 anos, por ter a idade que tedes, vos van a pagar un 60% menos ou un 70% menos. Claro, poñen o do salario mínimo porque hai profesións onde se pode facer este contrato, por exemplo, perruquerías, hostelería, etcétera, onde se vos pagan o 60%, entón sería menos do salario mínimo. Vale? Por iso poñen sempre ese mínimo. E logo, outro contrato que hai para a mocidade, que isto é para persoas que non teñen ningún dos estudos que dixen anteriormente, é o contrato para formación e aprendizaxe. O contrato para formación e aprendizaxe empeórase coa última reforma laboral. Por que o empeora? Porque aumenta a súa duración. Antes este contrato era de 6 meses a 2 anos. Agora ides poder estar hasta 3 anos. Dun ano a 3 anos. Ben, amplía o límite de idade até os 30 anos. Se era unha persoa hasta os 30 anos lle poden facer este contrato. E ademais, casi o máis grave, é que antes este contrato, que é unha merda, só che podían facer unha vez na vida. Entón ti decías, bueno, isto é unha merda, pero isto é unha vez na vida con isto. Vale? Que seguía sendo negativo, pero dices, mofa unha vez. Pero que agora as empresas te poden encadenar estes contratos. É dicir, podes facer varios destes contratos. Hasta cando? Pois hasta que cumplas máis de 30 anos. O único que ten que facer a empresa é cambiarte de posto de traballo ou de actividade. Por exemplo, ti chegas a unha empresa, imaginaos un hotel, vas a pedir traballo a un hotel, e te fan contrato para formación e aprendizaxe, 3 anos, para ensinarte a profesión de camareiro camareira. Estás 3 anos, acabas e te fan outro, para ensinarte a profesión de pinche de cociña, xa outra actividade. Estás 3 anos, acabas e te fan outro, para ensinarte a profesión de limpador ou limpadora, xa te están cambiando a actividade, xa é outro. Outros 3 anos, etcétera, tanto como postos teña o hotel. E non vos preocupedes que xa se encargarán eles de chamalos así diferentes en da que fagan o mesmo traballo. E canto vai a cobrar esta persoa? Esta persoa vai a cobrar o 75% do salario mínimo interprofesional o primeiro ano, traducido 481 euros, e 85% o segundo e terceiro ano, traducido 544 euros. Pero xa non digo que futuro, que presente vai ter a xente con este tipo de contratos? En que situación vos deixa? Como ides vos a pensar en ter unha vida independiente dos vosos pais con este tipo de contratos? Si, vos iredes da casa, pero para compartir piso con 80 máis, que teña o mesmo contrato. Porque con ese diñeiro, como te independizas?
No, e logo aínda dirán na tele que es que só de xente moi cómoda que non se quere ir da casa. Non, si, claro, es que como se van a ir? A onde se van? Debaixo dunha ponte. Si non te chegan os recursos, canto vale hoxe en día un aluguer? Canto vale alimentarte de forma independiente durante un mes? Mercar roupa, pagar o recibo... Es decir, como, é dicir, en que realidade vos ides a crecer, ides a pasar a esa madurez de establecer unha vida independiente. E para iso é para o que vos estades esforzando en ter uns estudos, para que logo vos exploten como que era no mundo do traballo. E que é insusto, vos non tedes por que vivir esas condicións, e é insusto porque os nosos pais e as nosas nais loitaron para mellorar as súas condicións de vida e loitaron para que eu teña no traballo mellores condicións que as que se atoparon eles. E agora se está invertindo. Vos, cando comecedes a traballar, ides ter peores condicións que eu cando comecei a traballar. E iso non se deu en ningún outro momento da historia dos dereitos dos traballadores e traballadoras. A xeración futura sempre entraba con máis dereitos e garantías, porque era, ademais, unha cuestión lóxica. Porque na historia o normal é avanzar e ir mellorando, non ir para atrás, non empeorar. O normal é que a calidade do ensino sexa agora mellor que cando estudaba eu ou que cando estudaban os meus pais, non o revés. E o que está pasando no mundo do traballo é justamente o revés. Ten solución a situación? Sí, sí que ten solución. Cal é a solución? Facer o mesmo que fixemos para conseguir os dereitos que temos, organizarnos. Hai que organizarse, non pode ser que nos estén atacando, que nos estén roubando os nosos dereitos e que nos aínda por riba non fagamos nada. Entendedes? Hai que organizarse e movilizarse e non creernos as súas mentiras. Non fan esta reforma polo noso ben. Non fan esta reforma laboral polos 5 millóns de persoas que hai no desemprego. É falso. Fan esta reforma para os ricos, para Emilio Botín, para Alfredo Sanz, para Mancio Ortega, para Florentino Pérez. Para esos fan a reforma. Para os que están no IBEX 35, en esas empresas que máis cotizan en bolsa. Mirade, din que estamos en crise. Quén está en crise? En crise estaremos nós. Que a maioría da poboación traballadora non gaña nin 1.000 euros o mes. Pero mirade, Telefónica, máis de 10.000 millóns de euros de beneficio. Inditex, máis de 1.000 millóns de euros de beneficio. Repsol YPF, máis de 4.000 millóns de euros de beneficio. Es que eu non son capaz de imaginarme que son 4.000 millóns de euros. Esos son os que teñen que pagar a situación actual, non eu. Hai que facer unha reforma, pero financeira, para que os que máis teñen paguen máis. Non a costa dos nosos dereitos. Vale, remato, para que así non se tempo tamo de preguntar con este medio mensaje. Alguén quere preguntar algo? Sí. Sobre a hora general de sí, ten razón, ten razón, estou de acordo contigo. Pero para conseguir iso, que ti dices, temos que comezar por eso, pola dun día. Que a xente secunde esa folga e eu te aseguro que se esa folga ten un éxito rotundo, a nós non nos vai temblar o pulso para convocar outra. E se ten que ser de 48 horas, de 48 horas. Pero claro, primeiro, todos os traballadores e traballadoras teñen que parar na dun día. Vos fixadevos, en Grecia se convocou unha folga hai pouco de 48 horas, pero despois de levar casi 20, vale, dun día. É dicir, os procesos hai que facelos pouco a pouco e cada vez intentar convencer a máis xente, decirle a máis xente o que está pasando. E, por suposto, aquí hai que paralizálo dunha forma máis contundente, porque, ademais, o seu ataque é bestial. Ben, gracias a tua pregunta. Sí. En vez de paralizar o sistema que a veces sufrimos todos, incluso xente inocente, por que non probamos a seguir un pouco as normas que son no sistema para derrocarlo desde dentro? Por
aí a loita se ten que facer desde todos eses aspectos. É dicir, desde o tema da folga e tamén, efectivamente, desde outro tipo de campos. Nos necesitamos forzas políticas propias ou outro tipo de organizacións que transmitan o noso discurso. Porque ao final, efectivamente, quen aproba ou deroga unha norma é o Parlamento. E en función de como este constituído ese Parlamento vai a ser unha cousa ou outra. Pero nós tamén temos que dar golpes na mesa a través de folgas para decirles aquí quenes somos realmente os que facemos que este se mova. Que non son eles, somos nós, porque se a xente para, o mundo se paraliza. Dicir, se nós non imos a traballar, eles non poden facer nada, porque eles viven do noso traballo. Se un día o jefe non vai á empresa, non pasa nada, se sigue traballando. Pero se non van os que están abaixo, que vai facer ele? Vai poñerse na máquina, se non sabe. E iso tamén o temos que demostrar, é dicir, eles non poden facer o que lles dá gana. Pero chega a esta situación, normalmente son tan ricos que chega a buscar alguén que queira traballar por un pouco de dinero. E realmente as folgas presionan, e xa é. Si, si, claro que presionan. De feito, ti fíxate no discurso que dan eles. Eles o discurso que dan é de intentar que a xente non vaya a folga. Porque a eles falles dano, porque se ve contestación social, se ve que a xente está en contra das súas políticas. E iso eles, aínda que o disimulen, falles dano. Por iso eles non fan chamamentos a folga. Rajoy quere que fagamos folga? Non. Pois entón hai que facela. Emilio Botín quere que fagamos folga? Non. Pois entón hai que facela. Se ele non quere que fagamos folga, será porque sí que lles perxudica. Se non, eles dirían, adiante, traballadores, ides esa folga. Pero eso, esa non é a realidade que se vive no traballo. Cando un está traballando, a realidade que vive é que na empresa lle presionan para que vaya a traballar ese día. Ameazan a xente. Por qué? Porque sí que lles fai dano. Mirade, no ano 2002 houve un decretazo moi agresivo, tamén contra os nosos dereitos, na época de Aznar, que se paralizou grazas á folga. E xa estaba aprobado e se paralizou. Por qué? Porque cando a xente sae á rúa de forma contundente, eles iso miden. De feito, fíxate se o miden, que eles están intentando decirnos que a reforma é boa para nós. Pa que? Pa que apoyemos. Si vos tedes un problema cun profesor, que lle fai dano ao profesor? Que un vaya a falar con ele e lle diga, mira, non nos gusta como estás dando a clase, ou que vos na clase vos organicedes, nomeades un portavoz, faledes no consello escolar, ou incluso lle fagades unha aula vacía a ese profesor. E gais, pois non imos ninguén a túa clase. Lle molesta? Sí, sí que lle molesta. Pero si él, imaginadevos, sendo unha persoa autoritaria que se pasa as normas polo forro, aínda así lle sigue indo todo o mundo a clase, atendendo e ninguén lle protesta, el que vai decir, hostia, pois teño que seguir facendo isto, porque non se move. Entón, claro, hai que moverse. E é moi importante que na folga do 29 se vexa o apoio do estudantado. Porque vos tamén sodes traballadores e traballadoras, aínda que agora non estedes traballando, pero sodes. Porque estáis no mesmo bando que estamos nós. Non sodes os que teñen yates, os que teñen 5 casas na praia, os que ides de vacacións a hotéis de 5 estrelas. Non sei se hai máis. Eu creo que o problema principal sería que se xente supera todo isto, que era a verdade de que pasa, creo que, bueno, por racionalidade xa, o 70% da población española non é traballador, porque prácticamente é todo. Eu creo que o problema principal sería crear un medio máis de comunicación, como sería, por exemplo, na televisión, na radio, nos periódicos. Son as armas que utilizan todos os ricos para influenciar. Feito esta reforma, a xente non sabe se é boa ou mala, porque mentes na televisión hai moitas cadeas da dereita, da economía, radicais, pero o propio comece na televisión española, xa non podía dar por volta. Eu creo que é unha información engañosa que hai moitas veces, e eu creo que unha das propostas súa sería crear un medio de comunicación a que haber ese sentido. Sí, estou de acordo. De feito, se está intentando a nivel de internet e intentar sacar tamén un semanario, un xornal que sexa un semanario. Porque efectivamente nós temos que intentar combatilos desde todas os lugares. E se iso non chega, pois facemos panfletos. E se os panfletos non nos chegan, facemos charlas na rúa. Vale, nós agora como CIGA estamos facendo asambleas abertas na rúa,
onde calqueira que pase, si quere, pode pararse a escoitar os nosos argumentos. Porque é moi difícil loitar contra esa caixa tonta que está cada 5 minutos dicindo a mesma frase. Eles usan o mesmo razonamento que a publicidade nazi. A publicidade nazi decía que unha mentira repetida mil veces acaba sendo unha verdade. E eles o que usan. E contan as súas mentiras, as repiten, e como sale na tele, ten que ser verdade. Pero vos tamén podes axudarnos niso, co boca a boca, falando desto, dicindolle a xente como vedes vos as cousas, que non é certo todo o que din, que hai outros puntos de vista, e que a xente reflexione. Por eso vos decía ao principio que é moi importante pensar por nós mesmos, ter ideas propias, porque hai xente que cree que ten ideas, pero non son súas. Dice o que dicen na tele, ou dicen o que acaba de ler na prensa. Ten as túas ideas, reflexiona. E máis, poñede en dúbida incluso que eu vos digo. Poñede incluso que eu vos digo en dúbida e buscade por vos mesmos e mesmas información. Internet é unha ferramenta para facelo, pero internet o podes usar para iso ou para o mesmo que se usa a tele, que tamén está ben, é que hai que facer de todo na vida, pero non só unha cousa. Mirade, outra das mentiras que eles dicen dos argumentos da reforma é que para facer as economías máis competitivas os traballadores e traballadoras teñen que gañar menos salario. É mentira, iso é falso. Se os traballadores e traballadoras gañamos menos salario, a economía non se fai máis competitiva. O que fase empobrecer a maioría da poboación do teu país, que a xente teña menos capacidade de consumo, e se eu teño menos capacidade de consumo, a crise agudízase. Haberá máis crise, porque se eu non merco, a empresa pecha. Se a empresa pecha, hai máis xente que ten pouca pasta, hai máis xente que vai consumir menos. Porque o mundo actual, aínda que a nós non nos gusta, baséase no consumo. Cales son as economías máis competitivas da Unión Europea? Vos que diríades? Decide, aínda que sexa. Alemania, Suiza. Cales son os salarios máis baixos da Unión Europea? É dicir, se há menos salario, a economía máis competitiva non podería ser Alemania, teria que ser Rumanía ou Bulgaria. Sin embargo, non, é verdade. Vedes como é mentira o que están dicindo? Entón non é ser competitivo gañando menos. Por que Alemania é competitiva? Porque investirá en tecnoloxía, investirá nos sectores productivos propios, apoiará o seu sector productivo, non como aquí que se fai o contrario, que se destruen os nosos sectores productivos. Dentro do Estado español, onde creedes que hai máis tasa de desemprego? En Galiza ou en Euskadi? Veña, a boleo, decide, atreveros. En Galiza. O dobre ou o triple que en Euskadi? E onde se gañan máis salarios? En Galiza ou en Euskadi? Entón, ai, mira, outra demostración máis. É mentira o que contan. Se eles teñen máis salarios que Galiza, como pode ser que teñan menos desemprego? Onde se están vivindo peores consecuencias da crise? En Galiza, non en Euskadi. A ver se vai ser que se teño máis salarios e teño máis dereitos, vai ser mellor para min e para a economía, e non o contrario. Porque que fan os vascos? Apostan por forzas propias, tanto sindicais como políticas, e impulsan os seus sectores productivos. E crean cooperativas de alimentación, agrarias, leiteiras, pa que? Pa protexerse desas multinacionais. Entón é falso. Hai países no mundo que compiten por baixos salarios? Si, é certo, hai países no mundo. Miremos que países son e miremos como vive a súa poboación. Marrocos, Turquía, India. Como, cales, que dereitos ten a súa poboación? Cantas vacacións teñen os traballadores da India? É moi fácil, cero. Que xornada teñen os traballadores da India? É moi fácil, ningunha. Traballan de sol a sol, como se facía no século XIX. Teñen dereito a ensino? Teñen dereito a sanidade? Teñen dereito a xubilación? Existen as baixas laborais? Queremos competir como eles? Queremos ir a eses estados? Queremos dilapidar o que conseguimos nun século? Pois entón temos que organizarnos. E temos que transmitirle isto a xente, e que a xente mire isto. É falso. Que se beneficia na India de que compitan a baixos salarios? Os multimillonarios. O número un na riqueza mundial
o número 1 ou o número 2, porque non sei se o número 1 sigue sendo Bill Gates, entón por se me equivoco, ou un, entón Bill Gates un... Ah, vale. Pois o un é un indio forrado de pasta, mentre salí xente que morre de fame. Ese é a realidade que nos queremos para aquí. Pois a iso é o que nos conduce as súas reformas, e se non a queremos, temos que organizarnos. E vos tamén podedes convencer a xente, polo menos que a xente se lle meta dúbida na cabeza.